Ben, benvidos á Fundación Carlos Casares e benvidos tamén á Cidade da Cultura e benvida Teresa Moure e Manuel Bragado. Son Gustavo Adolfo Garrido, son o secretario do Patronato da Fundación Carlos Casares e comenzamos aquí cunha nova actividade que se denomina, a quixemos chamar Coordenadas. Coordenadas non é outra cousa que a herdeira dunha actividade que eran os diálogos literarios de Mariñán, que coñecedes perfectamente, que se desenvolveron desde o ano 2004 e que tiveron unha segunda xeira breve de 2 anos aquí, precisamente no Gallás, ata o 2012. Obviamente estamos nun tempo diferente, por eso artellamos Coordenadas. Foi unha idea, debemos decirlo, do Concello de Santiago, está pensada para a cidade de Santiago, e adopta esta forma de transmisión en streaming e ao mesmo tempo con unha presencia mínima debido ás condicións imperantes. Vais a desenvolver durante hoxe todo o día, pola mañá e pola tarde, en 3 sesións, e mañá nunha sesión de sábado pola mañá. Veredes que ten unha estrutura non clásica, pero introducimos esta tarde nunha das sesións o videoensayo. O videoensayo como unha oportunidade para unha forma nova de expresarse. Hai novos linguaxes que cada vez están máis unidos á literatura e á escritura e que queremos tamén dar cabida, sobre todo, a xente nova. E estará con nós un videoensayo realizado por un rapaz novo con moita proxección. Quería, obviamente, agradecer ao Concello de Santiago o patrocinio, tamén á Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, e, obviamente, a Cidade da Cultura, que nos permitiu esta sala e todas as facilidades. Un agradecemento especial ao equipo técnico da Cidade da Cultura, Xulio Cordeiro, xefe de produción, a Polígone, que é a empresa que nos fai todas as retransmisións en streaming, e nada máis, simplemente quería comenzar xa explicando un pouco. É raro que non coñezades a xente que traemos os aquí, cos que iniciamos, tanto a Teresa Moure como a Manuel Bragado. Teresa Moure é profesora de Lingüística Xeral da Universidade de Santiago de Compostela, que ven traballando nos temas de ecolingüística, universais de linguas e estudios de xénero. Escritora, por suposto, gañou, entre outros, o Premio Ramón Piñeiro de Ensayo por Outro idioma é posible, e tamén os Xerais de novela, ou o Premio Crítica da Narrativa Galega por Herba Moura. Tamén o Rafael Dieste de Teatro en 2007 por Unha primavera para Aldara. Ten publicado recentemente, tamén en castelán, un manual, un pequeno manual, ou non tan pequeno, Lingüística se escribe con A, e últimamente tamén unha noveliña que é A tribu que guarda o que protexe o lume, da que falaremos aquí. Acompaña a Teresa Moure, o editor, crítico, diríamos tamén polígrafo, porque Manuel Bragado, ben coñecido de todas as xentes que aman os libros, ten escrito sobre múltiples materias e, sobre todo, foi un gran e un importante editor na xeira de Edicións Xerais. É licenciado en Ciencias da Educación por la Universidade de Santiago de Compostela e foi presidente da Asociación Pedagóxica Nova Escola Galega, alá entre os anos 86 e 1988. Colaborou con distintos medios, La Región, Atlántico Diario, Faro de Vigo, e foi un dos pioneiros nos blogs, Bretemas, que todos coñecimos e todos aprendimos moito con ese blog, sobre todo que era un blog e como se escribía un blog. A mecánica de coordenadas desta sesión en concreto e das demais tamén é que Manuel Bragado, como crítico e como editor tamén de Teresa Moure, nos vai a comentar os aspectos que el considera desta escritora e despois pasaremos a contestación da propia escritora. Manolo, cando queiras. Moitas gracias, moi bons días a
verdade é que teño que agradecer a Fundación Casares o convite e a Teresa Moure. Eu vivo apartado desde hai 3 anos da edición. O primeiro que podemos pensar que fago eu neste foro literario tan importante, e a verdade é que o fago por unha cuestión estricta, que eu son o pouso dos afectos e da amizade. Veño pois encantado a acompañar a Teresa Moure nesta xornada na que falaremos da súa obra e falaremos especialmente de A tribo que conserva o lume, que é o seu romance máis recente. Eu sempre concebín a edición como unha forma de acompañamento na comunicación literaria, e hoxe pois é un día pois no que pretendo pois acompañar como teño feito pois ao longo da miña vida como editor en lingua galega. E a verdade é que este convite, ademais de compartir o pouso dos afectos, pagoume a pena tamén para volver sobre o océano que supón o océano literario da obra de Moure, porque de algún xeito pois tamén me levou a visitar algúns textos, a actualizar a miña memoria e a información ao redor da obra de Teresa, a quen coñezo pois desde o ano 2004, que son cando ela publicou A xeira das árbores, e dende entón, pois dende aquela primeira obra que fora merecedora do premio Lueiro Rei do Concello do Grove, que fora publicada por Xotelo Blanco Edicións, pois desde ese momento Teresa leva ofrecido pois un catálogo diversificado a nivel literario que é absolutamente referencial na literatura galega destas 2 décadas. E a verdade é que o primeiro que sorprende que estamos con unha autora que construiu e desenvolveu un catálogo. Eu recupero a idea de catálogo utilizando o criterio que utilizaba o músico Enrique Macías, que gocei nos anos 80 e 90 de gran amizade. Dicía que o catálogo é a construción da obra que o autor ou a autora en cada momento quere ofrecer ao público. Entón, hai obras do catálogo que quedan, lóxicamente, fora do catálogo en un momento determinado, pero o público sempre pode acceder a esa actualización. Teresa, como narradora, leva ofrecido ata o momento 9 grandes romances, 9 grandes novelas, desde a primeira, desde Alboral, A xeira das froitas. Antes Gustavo citaba a Herba Moura, ou citaba a Intervención, que son 2 das novelas referenciais, pero podríamos citar as máis recentes como Ostracia ou O elefante no armario, ou esta da que vamos a falar ao longo da mañá. Pero tamén ofreceu un catálogo ensayístico en lingua galega que polo momento son 7 obras. O ensayo en galego eu creo que un dos ámbitos máis importantes no desenvolvemento destas últimas 2 décadas, na medida que foi un xénero que ata entón non estaba desenvolvido a nivel literario como tal na nosa lingua, e as achegas que fixo Teresa foron absolutamente esenciais. Eu
dentro da súa obra ensayística, que iniciou con outro idioma, en galego, con outro idioma é posible, donde tamén está outro libro que sempre me interesou moito, que é o de Queer Emos, Un mundo novo, se lee así, non? Sí. Pero a min hai un libro do que son devoto, dende que lín o seu original, tiven esa fortuna, que é o Natural e Político, no ano 2006, que é o texto alboral do que é a literatura ecolóxica en lingua galega. Creo que foi un libro que puxo, que anticipaba as ideas que agora son de consumo frecuente, a veces parece que son lugares comuns, non? Neste momento, cando cuestións como as do decrecemento, recordo que nas presentacións do Natural e Político falábamos desta idea que era unha idea revolucionaria e que sigue sendo revolucionaria, pero, sin embargo, é unha moeda na comunicación política pois que se fixo moi frecuente, non? O Natural e Político é un libro que creo que tamén anticipou todos os textos posteriores de Teresa ao redor da ecolingüística, é dicir, tanto polo libro que publicaches na Universidade da Coruña, como pois esta lingüística se escribe con A, que é o máis recente que publicaches nos libros de La Catarata, que é un libro que eu aínda non tuve a fortuna de ler, pero polas referencias que che escoitei e por o coñecemento do Natural e Político, creo que teñen moito que ver con a tribo que conserva o lume, non? Teresa tamén é unha autora de pezas dramáticas. Antes se comentou unha primavera para Aldara, pero tamén é unha poeta. E eu hai veces que sempre pensei que podía ser unha poeta ocasional, sobre todo cando publicaches Eu violei o lobo feroz no ano 2013, que se publicou cun contexto moi determinado e moi valente a intervención poética que fixeches en aquel momento, pero a verdade é que tamén publicaches máis recentemente Non teño culpa de viver en Chan da Pólvora, e seguramente pois haberá máis libros de poemas. En todo caso, pois sexa pois como narradora, como ensayista, como autora dramática, como poeta, creo que estás ofrecendo unha obra, e ofrecendo aos lectores e as lectoras un catálogo, non? E sendo as obras temáticamente moi distintas e moi diversas, que hai un esforzo que, sobre todo nas obras narrativas, que faz na medida de que, pois tanto a nivel do que é a súa estrutura como temáticamente, pois son moi orixinais cada unha delas. Creo que están todas artelladas nunha ordime común, que un pouco que a soporta, non? Que eu creo que ese compromiso, pois, feminista, ese compromiso ecoloxista coa ecoloxía profunda, que tamén foi outra das cousas que aprendín do Natural e Político, porque, bueno, e a verdade que tamén ao longo destes 15 anos desde a publicación dese libro tamén aprendimos moito que hai ecoloxía a veces que non é deste carácter, que é de outro típico. E despois un compromiso ecolingüístico, que é algo do que falaremos, creo que hoxe bastante, porque creo que atrabe sobre a que se desenvolve a tribo que conserva o lume. Esta ordime feminista, ecolingüística,
ecolóxica está deseñada pois, con unha intención transgresora, está deseñada con unha intención política. É dicir, eu creo que iso tamén son termos que na literatura galega deste período pois non eran os máis frecuentes, non? Esa intencionalidade política da intervención literaria, non? Porque a obra de Moure sempre é perturbadora, sempre implica o lectorado, é dicir, non se pode ler a Moure pensando que a experiencia da lectura dun texto pois non vai a intervir sobre o propio lector ou a propia lectora. É frecuente nos textos ensayísticos de Teresa, pero tamén na narración a utilización da segunda persoa, non? Esa forma de espreitar a comodidade do lector, ou lectora, de interpelalo, non? Eu creo que iso obriga pois, o lector a superar prexuizos, a superar convencións e asumir pois, as apostas da autora, non? Eu tamén son pois, apostas como a que dende o ano 2013 ven realizando, utilizando a variante galega do portugués, que é unha aposta valente, asumida dende a súa convicción e que é absolutamente para o lector e a lectora pois respetable, e eu pois non podo máis que abeizoala, aínda que desgraciadamente pois en un período cando eu era editor polas condicións do proxecto do que eu formaba parte pois supuxera que non puidea editar a Teresa Moure, que foi pois para min tamén unha desas decepcións como outras moitas que un pode vivir como editor que sufrín na miña trayectoria, pero bueno, en todo caso non é algo relevante para o editor e si para a autora. E despois hai a obra de Moure, sendo unha obra con intencionalidade política, nunca é políticamente correcta. E entón, claro, son moitos elementos os que se poñen en xogo cando falamos desta activista literaria que asume pois a ecoética, a ecolingüística e a equidade de xénero como traves, e insisto nunha obra perturbadora como tamén engallolante, non? É dicir, das novelas é difícil que podan decir das novelas de Teresa Moure que se leen de forma lineal, porque non son novelas dese carácter, non están concebidas con esa intención, están concebidas con outras intencións das que estamos falando, que son fundamentalmente a utilización de unha perspectiva crítica. Unha perspectiva crítica que non impide a utilización de algo tamén moi característico nas obras narrativas de Moure, que é a utilización do humor, desa ironía e desa desfachatez moitas veces provocadora que ofrece o lector e a lectora, que non ten outra intención que deitar moitas veces unha ollada subversiva ou unha ollada alternativa sobre do que bueno, vou utilizar unha palabra que supoño que lle gustará máis, unha ollada revolucionaria, porque tamén o termo de revolución tamén hai que volver a poñelo en valor. En todo caso, eu si resumiría, e xa non vou a falar máis do conxunto da obra para deitarme un pouco sobre a tribo que conserva o lume, eu creo que durante 3 lustros, ou, bueno, durante os 15 ou 16 ou 17 últimos anos,
Teresa o que ofreceunos é unha escrita que reúne nun catálogo, insisto, importantísimo, referencial, como un acto de resistencia, como un acto revolucionario que agardamos que podas continuar e agrandando e actualizando ese catálogo como te consideres máis oportuno. E sobre A tribo que conserva o lume, que é a novela máis recente de Teresa, publicada no ano a finais do ano 20, que foi un ano tan difícil para todos, non? Pero Teresa coincidiu a publicación de 2 romances, As sopas New Campbell en cuarto de inverno, por unha editora coa que eu conservo sempre moitos afectos tamén cos seus editores, e aledoume moito que publicases con eles. Sopas New Campbell e xa no mes de Nadal, A tribo que conserva o lume. É unha novela alrededor do... Non me gusta así moito caracterizar temáticamente, pero sí, bueno, para orientar e para abrir o interese das persoas que nos escoitan como potenciais lectoras. É unha novela alrededor do mundo académico da lingüística. E é un mundo que a autora coñece pola súa condición de profesora desta materia na USC, nas facultades de Filosofía e Filosofía. Non vou a entrar se coñece moito ou coñece pouco, creo que coñece porque, indudablemente, é o ámbito do seu traballo como profesora e como investigadora. Como sucedera coa intervención, a intervención ten que ver moito con esta tribo. Na intervención é unha novela, un pouco para recordarvos, que aborda relacións entre as artes e a natureza. E as artes son moi importantes para Teresa Moure. É dicir, e iso xa, bueno, o sabemos polos seus textos narrativos, o sabemos polo natural e político, e o sabemos tamén pola tribo que conserva o lume, non? É dicir, porque o que pretende sempre Teresa Moure non é, fora das intencionalidades das que antes falamos, é ofrecernos unha obra artística. É dicir, un romance ou un dos seus textos dramáticos ou poéticos son obras literarias, son obras artísticas, non? E eso, pois, sin a intervención abordaba relacións entre as artes e a natureza, na tribo que conserva o lume, pois aborda dende o ámbito artístico, é dicir, utilizando unha das formas da arte literaria, pois aborda a temática que tamén protagoniza el ensayo Lingüística se escribe con A. Entonces, eu creo que é algo característico da túa obra, é a subversión dos xéneros, e un pouco a súa hibridación. Esta é unha novela moi hibridada textualmente, aquí hai textos de procedencia moi diversa, eso tamén xa é propio de textos anteriores, pero aquí eu creo que a exaltación da hibridación só, desde o meu punto de vista, o que lle falta a novela é a hibridación digital, é dicir, que non te atreveches aínda a utilizar códigos QR e estas outras fórmulas de edición extendida, que tamén son posibilidades actuais da comunicación literaria. Pero, en todo caso, é a utilización, na miña opinión,
da hibridación textual máis relevante da túa obra narrativa, bueno, para abordar pois, esta temática de carácter lingüístico e, sobre todo, para facelo dunha forma alternativa. É dicir, se ben no ensaio pois, se ofrece unha investigación ao redor da participación das mulleres na lingüística, pois, nas súas diversas, nos diversos ámbitos, como a antropoloxía, como a sociolingüística, como a filosofía da linguaxe, pois eso tamén está presente. É certo que na novela, ademais da hibridación, apóstase polo extrañamento, que é algo tamén moi característico da narrativa de Moure. É dicir, a narrativa de Moure non fala de Galicia, é dicir, non está localizada en Galicia, non está moitas veces localizada por personaxes galegos, pero sempre fala de nós. E isto é outra das ideas esenciais desta novela. Aquí se fala dela, se deita pois, unha ollada sobre o mundo académico, pero é o mundo académico estadounidense, que non sei se participaches moi activamente nel ou non, pero evidentemente está moi ben recreado. E despois, outra da cuestión é a cuestión temática. E a cuestión, falamos de hibridación, falamos de extrañamento e falamos de abordar un dos temas pois que probablemente máis forman parte da nosa preocupación no ámbito cultural galego e político, que é o futuro da pluralidade das linguas existentes hoxe no mundo, que o futuro das linguas existentes hoxe no mundo tamén, de unha forma, creo que moi interesante, moi provocadora, nesta novela, Teresa, en vez de centrar no noso ámbito eurocentrista, pois aquí non se fala das linguas, das nosas linguas, pero se fala das linguas non europeas que corren perigo de extinción. E hai un dato, entre os moitas, porque esta é unha novela, é unha ficción, é unha obra artística, pero que proporciona tamén moitísima información. Eu aprendi moito, como sempre, nos teus textos. E hai datos tan terribles como que o 90% das linguas existentes no mundo terán deixado de estar vivas ao finais deste século XXI. E ese, temáticamente, é un dos ámbitos que se aborda. Os argumentos das novelas de Moure adoitan ser bastante orixinais. Hai quen pode decir que son un pouco tolos, bueno, pero son argumentos moi interesantes. Eu, nas sopas New Campbell, que, insisto, que esa novela anterior a esta que se publicou a comezos da pandemia, abordase dunha forma moi atrevida o mundo, algúns dos tópicos das doenzas mentais, e lle dá o protagonismo a Nadia, que é unha muller que transporta armarios nunha carreta. Iso é... Bueno, é o motor da novela, e por riba, nesos armarios agocha elefantes, que tamén, bueno, pois ten, bueno, pois é un dos, é o motor argumental dese libro, e a verdade que moi interesante. E aquí, o motor argumental, que insisto, non debemos de falar moito dos argumentos, pero, bueno, tamén para que nos fagamos unha idea do que estamos falando. Esta novela está protagonizada
por Thomas Dinger, que é un profesor norteamericano que vive no estado de Michigan, e que no primeiro capítulo dá conta do seu pasamento aos 48 anos. Isto é como crónica dunha morte anunciada. A verdade é que xa na primeira páxina sabemos que o protagonista o centro do interese da trama. E este Dinger é o máximo especialista na lingua amerindia dos Potawatomis. Non, se o digo outra vez vou non decir mal, entón vou quedar fatal. Pero é certo, ele é autor dunha gramática, dun dicionario desa lingua. É un personaxe moi enigmático, é un personaxe que dá pé a que a novela sexa unha trama policial. Isto é unha novela que é unha investigación alrededor desa morte, como, e iso avanzando así un pouco, non desvelo máis do necesario, de outras mortes de lingüistas en diversas partes do mundo. E, é unha trama con fíos discontinuos, construída con textualidades moi hibridadas de diversa procedencia, con moitos correos electrónicos, con moitos textos de investigación do propio FBI que participan. Aquí non é a Policía Autonómica Galega, é el FBI, nada máis e nada menos. Pero a verdade é que eso é a estructura da novela. E, claro, a mí me gustaría que despois, cando interveña Teresa, nos dé algunhas claves. Eu ten un título maravilloso esta novela, maravilloso. E debe ser Teresa quen dé a conta dese título, porque a tribo que conserva o lume é tamén unha expresión dese pobo Potawatomi que ten unha lingua con unha estructura circular a nivel temporal, que é algo tamén que me gustaría que do que falases, que rompe tamén a nosa ollada, que sempre é sobre a realidade lineal, igual que a nivel narrativo adoita ser. Xa comentamos antes o extrañamento das localizacións, o extrañamento dos protagonistas, é dicir, que son todos eles pertencentes á comunidade internacional de lingüistas, que son uns lingüistas revolucionarios, son románticos, que tamén é algo que está bastante presente. Como adoita ofrecer en outros romances, o literario, Teresa Moure atópao entre esos textos hibridados. É dicir, esta novela, quen pensa que porque sea un thriller ambientado en un ámbito académico, protagonizado por lingüistas ou por persoas que estudan linguas e participan e activistas en linguas na loita contra a desaparición de determinadas linguas en perigo de extinción, o literario, o artístico, aparece entre os diversos textos. É dicir, non na continuidade, sino na discontinuidade
y aí es donde aparecen la historia y aparece la biografía del propio Dinger, como de outras participantes, como especialmente pois la profesora Marlene Reynosa e a xornalista Lía, que é unha activista de la causa Potawatomi, ¿no? É dicir, veremos que é posible contar de outra maneira. Eu creo que é outra das cousas que máis salientables da tribo que conserva o lume, non? É dicir, temáticamente, a súa estructura, pero sobre todo a súa estructura narrativa. Dinger, que es el foco temático, preside unha fundación cuyos objetivos eran fortalecer as linguas en perigo e facer sentir que son un tesouro para os seus falantes. E sobre esta cuestión creo que tamén hai unha reflexión de moito calado sobre o que o futuro das linguas. As novelas de Teresa Moure non teñen carácter didáctico, non teñen esa intencionalidade para nada, pero sí obrigan ni dan respostas unidimensionais, pero sí obrigan a unha reflexión do lector ou da lectora sobre ela. E eu xa para rematar, aparte de parabenizar a Teresa pola tribo que conserva o lume, por recomendala ás persoas que nos están escoitando como lectores, tamén como a gratitude de que podamos contar na literatura galega con pezas deste carácter, que non son pezas con continuidade, nin pezas que son pezas exixentes para o lector tamén como creador do seu propio texto. Eu poñeríalle dúas ou tres cuestións que me pareceron de interese. Un ao redor da cuestión textual, que me gustaría que falaras dela, por que apostas pola hibridación dos textos, por esos materiais de procedencia diversas que parecen que en un ámbito como o actual de hibridación tamén dos soportes e da actual comunicación literaria, pois parece que é por onde pode aparecer por esas fendas a esencia do literario no momento presente e no momento futuro. Despois, outra cuestión xa máis relacionada co ámbito da trama é esa aposta por las relacións sentimentais sempre tan complexas. E mesmo, decir, non sei se os ciúmes existen en todas as culturas ou se forman... É algo moi interesante, porque toda a novela, desde o punto de vista emocional, está construída, creo que sobre ese ámbito de relacións complexas, relacións que mudan no tempo e que teñen que son profundamente humanas. E despois, por último, me gustaría tamén que falase sobre a loita ecolingüística como unha causa política. Se o futuro das linguas depende exclusivamente deste carácter como causa política. Creo que ten moita trascendencia na novela e, insisto, unha novela que sin falar da lingua galega, sin falar de Galicia e sin falar de nunca explícitamente de nós, está interpelándonos constantemente. E, por lo demais, reitero a miña beizón
a este traballo literario tan interesante e a gratitude á Fundación Casares por este convite. E moitas grazas. Gracias, Manuel. Eu creo que agora inmediatamente xa podías contestar, Teresa, porque hai unhas preguntas moi interesantes e fala incluso o que tes preparado, que logo eu te fago unhas preguntas que tamén teño. Perfecto, perfecto. Bon día, eu quería comenzar, claro, non podía ser de outra maneira, expresando o meu agradecimento por ter sido convidada a estas coordenadas, as que lles desexo e auguro o mesmo suceso que xa tiveran aqueles diálogos de Mariñán. E agradecendo a Gustavo Garrido, por tanto, terme convidado, e sobre todo a Manolo Bragado. Cando Gustavo me pediu que viñese, díxome que designase un crítico ou crítica do meu gosto. E hai moitos críticos e críticas do meu gosto na Galiza, mas había unha persoa que foi a que primeiro veu a miña cabeza, que é Manolo Bragado, porque el foi o primeiro editor con que eu tive contacto, tivera algún editor antes, mas o primeiro editor, digamos, en corpo e alma, porque foi o meu editor durante moitos anos, de moitos libros, porque tivemos conversas interesantísimas, como acaba de ser interesante o que acaba de dicer, e porque conseguimos tecer unha amizade profunda. El fala deses afectos que lle fan estar aquí, son os mesmos afectos que me fixeron a mí convidalo. Como todos os relacionamentos verdadeiros, lóxicamente, tamén tivemos alguna discrepancia. El aludiu a ela, a dificultade que ele experimentou de poder publicarme cando eu decidín tomar un camiño ortográfico pois disidente ou diferente. E os verdadeiros relacionamentos son os que superan mesmo esas discrepancias. El sabe que eu estou para ele e eu sei que ele está para min. Mas para min, sobre todo, Manolo Bragado é o meu mellor leitor, sin desdoro de outros posibles leitores ou leitoras. Eu síntome conforme cando el me lé, sei como me lé e sei como me interpela tamén o que el di, por eso ten que estar. Agora, despois de ter falado el, eu, a pesar de que sou unha persoa que fala en público todos os días polo seu traballo, confeso que sempre me poño nervosa no momento de falar en público. E unha vez que falou el, pois están disolvidos os nervos, porque creou todo este espazo de complicidade a través de moitas expresións eloxiosas que seguramente non merezo, mas que crean ese conforto necesario. E teño que responder ás súas preguntas e tamén contar algunhas outras cousas para un leitor ou leitora posível de A tribo que conserva o lume. Manolo comeza preguntándome polo título. Este non era o título inicial, o título que estaba, digamos, no meu computador. No meu computador o título era Lizóns rápidas de Potawatomi. Así que pretendía que fose como unha aparente gramática de esta lingua exótica. E, bueno, sabemos todos o que é un editor, verdade? Despois de decer estas cousas cariñosas e de amigo, os editores son tamén esas persoas terribles que dicen ese título non serve, non? E entón, posto que aquel título non servía, de entrada só se me corrían cousas relativas aos Potawatomi. Entón lembrei que os Potawatomi son chamados así polas demais tribus algonquinas, mas eles, isto é moi habitual nas tribus amerindias, eles teñen outro nome que só usan eles. Eles chámanse os guardiáns do lume, os que conservan o lume. E isto dice nunha palabra, Nesnabek. A segunda proposta foi Nesnabek, claro, que tiña o mesmo problema que as Lizóns rápidas de Potawatomi, que os leitores e as leitoras non iban lembrar ese nome. E entón, pois, parafrasei, no? A tribu que conserva o lume. Evidentemente, hai un xogo, aí aceiteino porque había un xogo cos galegos e as galegas, que somos aínda unha tribu que conserva o lume, non sei por cuánto tempo, mas agora mesmo, sí. Este foi un libro publicado, tamén se dixo, tamén falou Manolo disto, publicado na pandemia. Era un libro escrito antes. Para min a pandemia foi un tempo, ou está a ser, porque ainda non acabamos con ela, un tempo creativo. Eu gosto das cápsulas, son
só aparentemente sociável, penso que son bastante insociável, e gostei dese retiro, que para outras persoas resultou tan atafegante. Para min foi un regreso á cápsula, nese sentido de un útero de veludo, non? A casa, os fillos, as 24 horas en algúns meses, e por tanto foi excepcionalmente creativo. Permitiume publicar as sopas New Campbell, permitiume escrever en tinteiro, a lingüística se escreve con A, e permitiume revisar ou dar as últimas revisións deste romance. E foi publicado a finais de 2020, nos últimos días de novembro, e, por tanto, aí xa uns meses deberíamos falar do impacto que puido ter na crítica. Eu fiquei bastante satisfeita, tendo en conta as dificultades ou escurecemento posível da literatura nesta época. Dice que lemos máis ou que a sociedade leu máis. Probablemente, cando se fala de eso, se está falando de ter máis tempo. Iso implica, probablemente, penso eu, ir máis aos clásicos, que estar moi atento a novidades máis suxeitas ao mercado, porque o certo é que non tivemos lanzamentos, non tivemos ese ir ás librerías tan habitual. Mas eu fiquei contenta con unha crítica que escribiu Armando Requeixo, moi linda, con unha magnífica entrevista de Ana Romaní no Diario Cultural. Estivo na tabela dos libros, na tabela da crítica, e parece que nesta época, para un romance escrito en galego e por cima en galego internacional, podería ser bastante. O punto de partida que me levou a escrever probablemente era o meu alumnado. Eu son profesora deste estilo de materias que falan de outras linguas, que falan de linguas minoritarias. E hai moitos anos que eu estudo linguas amerindias e que lles dedico moita atención por esa conexión que sinalaba Manolo entre outras temáticas, digamos, subversivas ou revolucionarias, como a da ecoloxía. Interésame moito a cosmovisión das linguas amerindias e da súa circularidade, a que irei máis adiante. Mas había aí unha personaxe pouco coñecida, mas moito interesante, personaxe histórica, que era Charles Hockett. Este é un lingüista, a súa vida transcorre ao longo do século XX e é un dos grandes pais da lingüística contemporánea, porque está na escola oposta de Chomsky, moitísimo máis mediático, mas este home estudou varias linguas algonquinas, fixo a súa tese de doutoramento sobre o Potawatomi. Eu xa tiña un dicionario online de Potawatomi moito antes do computador, moito antes de escrever este romance. E serviu na Segunda Guerra Mundial no exército, período que aproveita para estudar chinés e ensinalo á tropa, e depois é trasladado a Tokio e aí estuda xaponés e tamén o ensina no exército. Estivo moitos anos no exército. Así que estamos ante unha persoa que primeiro coñece linguas amerindias, despois linguas asiáticas, despois, por exemplo, estudou español, el fai a edición das súas propias obras, fai, digamos, un prólogo especial cando son traducidas ao español. Un tipo que coñece moitas linguas, mas que se vai dedicar a teorizar sobre a lingüística. E a lingüística é ese territorio onde se fala de os fonemas ou os adxetivos cualificativos, así en abstracto, sin saber se todas as linguas teñen adxetivos cualificativos, na altura en que Hockett está investigando, ou se todas as linguas teñen xénero feminino, ou se todas as linguas teñen fonemas. Entón, interesábame moito porque era o primeiro lingüista que estaba traballando de unha maneira moi decidida desde a gramática. Había antes antropólogos en lingüística, antropolingüistas, mas ele está traballando en gramática con un arsenal inmenso de coñecementos empíricos. Ben, pois este home, despois de ter todo este coñecemento, se marcha a unha universidade moi prestixiosa, a Cornell, e fica ali 40 anos sin voltar a sair. Así que, hai algúns anos, eu escribí un relato posto en boca da súa muller, a señora Hockett, que foi unha prestixiosa matemática, estaría de ferias en Florida, afastada del, e empezaría a fantasear sobre que o seu relacionamento non ia moi ben, e empeza a preocuparse moitísimo, a escrever os seus propios pensamentos sobre ese afastamento na súa relación,
e até que descobre que eles mesmos, eles dous, como casal, poden ser unha tribu que está conservando o lume, o sea, o lume da paixón neste caso. Aí, este é o xérmolo do romance, un relato dunhas 30-35 páxinas que eu envío ao Premio Murguía do Concello de Arteixo, un dos poucos premios deste país que permiten que escribamos en galego internacional, e obteño o primeiro premio. Fiquei contenta, lóxicamente, tamén por esa loita de visibilidade de algúns escritores ou escritoras que non podemos concorrer a maioría dos premios do país. Cando tive o premio, Anxo Sumai, que era a presidenta do xuri, ou polo menos atuou de portavoz, ali destacou dúas cousas. Una, a liberdade ortográfica, que o xuri quería apoiar a liberdade ortográfica, e a segunda, que ela, desde que comezara a ler, sabía que era eu a autora, porque consideraba que era moi distinguível o meu estilo, ou, que era recoñecível como o meu. Isto interesábame porque na conversa posterior que tive con Anxos, pois ela destacaba moito como na miña obra se dá importancia a recuperar mulleres da historia que foron esquecidas, e de alguna maneira o obxectivo a que me dediquei neste último ensaio que foi aludido xa varias veces era algo que me dedicara en Herba Moura. Sí, que eu observo que é unha constante, mas sorprendíame a seguranza de Anxos, porque eu penso que ese é xa un tema relativamente habitual na nosa sociedade, tanto na literatura galega como na literatura española. Está a haber moitísima reescritura da historia en chave feminista e recuperación de mulleres emblemáticas. O que ocorre é que a mí non me basta quizáis con recuperar os nomes, e sempre tento darlle alguna importancia. Non se trata de que sexan simplemente mulleres, mas de que as mulleres, cando son recuperadas, deben implicar para a historia un acréstimo, un valor acrescentado. Si ser muller implicou estar fora dos centros de poder, cando unha muller faz cualquera cousa, a Ellen Jans de Herba Moura, cando cura de unha outra maneira que os médicos. Cando Margaret Mead fai lingüística, faino de outra maneira. En cualquier caso, eu obteño ese primeiro premio e ao cabo de un ano deciden publicar os relatos premiados como primeiro, segundo e terceiro premio durante 2 ou 3 anos, non lembro ben. E eu non accedí. Isto creou alguna fricción. Eu non accedí por unha razón. Hockett morreu no ano 2000, a súa muller, que era a que puña voz no relato, morreu aínda 2 ou 3 anos máis tarde, así que son figuras recentes. E eu observara que naquele relato meu tiña algúns erros biográficos. O sea, fun aprendendo máis sobre os Hockett. Por exemplo, os nomes dos fillos non cuadraban en relación ás idades. Había algúns dados biográficos que non funcionaban. Tiven alguna presión para publicar, porque, claro, as cousas no panorama do país son complicadas. A editorial Galaxia tiña un acordo previo co Concello de Arteixo para publicar os certames premiados. E entón, de alguna maneira, se me decía, había tamén un curador do certame que comprometido co reintegracionismo, e decía que tes que publicar porque estás facendo que o reintegracionismo non sexa visível. Comento isto para dicer, en primeiro lugar, que eu non teño habilidades de diplomata, non as teño, hai que recoñecelo. Se a editorial Galaxia non vai publicar a Teresa Moure cando Teresa Moure lle envíe un texto porque está en galego internacional, pois non teño por que sentirme eu demasiado concernida porque vai a publicar ese galego internacional por un acordo previo con un concello. Eu tamén son unha autora de Galaxia e debería respeitarme como tal. Entón, para mí non era o meu problema. E é posible que o reintegracionismo considerase que sí, que debería selo. Digo isto porque eu acredito aínda moito no compromiso que unha escritora ten coa súa propia obra. Eu creo que é a miña principal lealdade. Teño moitas lealdades,
a persoas que me queren, a persoas que me publican, a sociedade que me criou e especialmente as miñas leitoras e os meus leitores. Mas eu non estou aquí para facer currículum, o currículum penso que xa está feito. E quería revisitar o texto e darlle, corrixir aquilo que me parecía que non funcionaba. Claro, unha maneira de facelo foi deixando que nacese un romance, algo máis amplo. E ese relato, revisado, inclúese como terceira parte. É supostamente un romance escrito por Thomas Dinger, o personaxe. E entón, se el cometeu algún erro, xa está solucionado. É un problema de Thomas Dinger e non é un problema de Teresa Moure. O romance, entón, iníciase no 2012 cando Thomas Dinger aparece morto. O romance iníciase así. No día 6 de abril de 2012, o cidadán norteamericano Thomas Dinger apareceu morto na súa cama de Ann Arbor, no Michigan. O corpo frío de Thomas, de 48 anos, foi encontrado pola súa esposa, deitada ao seu lado, que telefonaría aos servizos médicos locais. No lugar dos factos, o doutor Stephen Wright certificou morte natural por paraxe cardíaca, unha causa tan habitual de falecimento para homes sedentarios que o xuíz non viu necesidade dunha autopsia. Non había caso. No día seguinte, os principais xornais do Estado difundían a noticia. O profesor Dinger falece inesperadamente. O máximo especialista na lingua amerindia Potawatomi non sobreviveu moito tempo á última das falantes nativas. Contudo, 5 anos máis tarde, o caso Dinger mereceu ser cuidadosamente revisto polo FBI. O escándalo sacudiría unha disciplina aparentemente inofensiva, a lingüística. O romance está situado, por tanto, no Michigan. Esta penso que é unha constante da miña obra. Eu comecei en Herba Moura situándome en Estocolmo, na altura ainda non o visitara. En unha Maitan Punk, unha das personaxes describe unha viaxe detida pola África do Sul, onde nunca estive, e esta vez vou para Michigan, un lugar onde me convidaron para asistir como escritora e tiven que rexeitar porque coincidía coa Feira do Libro de Buenos Aires e tiven que escoller esta última. Por qué? Porque eu penso que a literatura tamén debe ser ese xogo, ese desafío. Non ten ningún misterio que eu describa a cidade de Compostela para as persoas. É o lugar onde moro, pois obviamente sei. Eu só teño oficio se consigo descrever un lugar que non visitei. Isto non é tan extraño. Se eu describese unha fábrica téxtil de Manchester na Revolución Industrial, pois sería o esperável de min por ter oficio como escritora. Os escritores frecuentemente visitan corpos que non coñecen, espacios que non coñecen, tempos que non coñecen. E hai tamén como un reto aí, non? En poder descrevelo. Porque, como sempre, o protagonismo é feminino. Thomas Dinger é un pretexto para que dúas mulleres conten a súa historia. Non sabemos quen era Thomas Dinger e ao longo do romance vamos ter dúbidas. É posible que el naceu na Alemanha e el chega a Barcelona nos anos 90 para estudar, mas despois vai para o Michigan. Unas persoas pensan que ele é un colaborador dos servizos de inteligencia norteamericanos. Outras persoas pensan que é un anarcoprimitivista, alguén próximo ao decrecentismo, que estaría tentando viver un modo de vida alternativo e defendendo esta tribu dos Potawatomi. Outros pensan que ten que ser un gramático, un lingüista, tivo algún posto universitario en algún momento e é o autor da primeira gramática dos Potawatomi, que é verdade que houve unha gramática nesa altura, mas non de Thomas Dinger. Algunas mulleres pensan que un home deses que desaparecen un día da túa vida sin darte ninguna explicación. Así que non sabemos moito del, é un pouco atractivo e un pouco desatractivo. E hai dúas mulleres que reconstruen a súa historia. Unha é Marlene, foi a súa profesora de antropoloxía na Universidade de Barcelona nos 90 e ten como motivación pensar que hai algo que está a suceder entre os lingüistas, hai algún tipo de conspiración e a morte de Thomas non foi casual, non foi por paraxe cardíaca, tivo que ser un asesinato. Así que Marlene, que é unha figura un pouco obsesiva,
intenta reconstruir culpando ao seu compañeiro de fatigas na universidade, Puig. Por outro lado está Lía. Lía foi unha compañeira algo máis nova que Tomás, é galega, estudou en Barcelona nos anos 90, coñece a Lía Tomás, ten un relacionamento romántico con el, 10 anos despois ten un relacionamento xa non romántico con el e, de novo, hai outra característica, hai unha información importante que la lle nega, e é que tivo unha filla con el. Isto é algo que xa aparecía na Xeira das Árbores. Eu gosto tamén de descrever a maternidade. Penso que a maternidade é un tema visitado na literatura de maneira pode ser sosa ou de maneira superficial, como coa figura da nai abnegada, e gosto de descrever nais que teñen amantes, que teñen vidas, que fan cousas, tamén de colocar estas mulleres de familias monoparentais que notan a escaso compromiso dos homes coa súa paternidade. En todo caso, agora Manolo asinalou algo no que coincide con Armando Requeixo, e se eles dous asinalan, ten de ser verdade, mas eu non fui consciente. E é do peso das intrigas universitarias. Eu non pretendía facer, aínda non, un romance sobre intrigas universitarias. O día que pretenda, ides ver o que é unha verdadeira intriga universitaria, porque sigue un mundo complicado, un mundo tenso. Xerárquico. E xerárquico, mas con frecuencia os compañeiros cando me contan cousas que nos acontecen reais, dime, isto dábache para un romance. Isto para mí non era o meu obxectivo dar conta de intrigas universitarias, mas de unha serie de lingüistas que en diferentes lugares do mundo estarían prontos para defender unha conspiración, unha especie de fundación. Existen moitísimas fundacións reais en defensa de linguas pequeninas, minorizadas, aborixes, hai moitísimas diferentes. E estes serían máis unha, un bocado peculiar, porque estaría subvencionada por Thomas Dinger, pola fortuna de Thomas Dinger, xa morto. Mas non aínda por intrigas. Non coñezo, respondendo a Manolo, non coñezo realmente o mundo estadounidense universitario, porque non estiven durante tempos longos traballando ali, mas, por un lado, coñezo de primeira man por moitos bons colegas e amigos, e por outro lado, sigo acreditando nisto do oficio de escrever o que non padecemos realmente. Hai, por tanto, un protagonismo dedicado ao tema desa lingua que desaparece. O Potawatomi é unha lingua real. Podedes encontrar moitísima información dela por internet. Existe unha tribu, existen 12.000 persoas e hai un plano de recuperación do Potawatomi que xa non é falado como primeira lingua por ninguén. Claro, hai un plan de transmisión das persoas máis vellas ás persoas máis pequenas, ás escolas de primaria, mas insístese moito en que é unha lingua da que fican textos, da que fica documentación, máis que con toda a plasticidade, con todo fora de usos folclóricos, de cancións, de textos, pois é unha das linguas que desapareceron recentemente. E a min interesábame esa alerta, esa chamada de alerta, porque sí considero que a situación que temos na nosa lingua é perigosa. Falouse aquí de hibridación. Eu quería destacar, antes de falar diso, a hibridación para mí ven dada en boa medida neste romance polo pluriperspectivismo. Eu gosto moito de que os romances teñan diferentes puntos de vista, de desaparecer como autora omnisciente. Non gosto nada, si gosto como leitora das novelas omniscientes, mas penso que o topo dese estilo de romances produciuse no século XIX. É a grande creación do romance e que no século XXI temos mesmo obriga de escrever dunha outra maneira. Por iso, a verdade é unha obsesión persoal miña
no activismo político, nos compromisos éticos e na vida. E dai que para dar conta de diferentes perspectivas eu necesitase diferentes materiais lingüísticos ou estruturais. O que si procurei foi que as personaxes que aparecen moitísimas personaxes secundarias, ás veces tratadas con pinceladas. Pois hai dous policías, a eles referíase Manolo con esa, referíndose a toques de humor, dous policías un bocado tontos, e un pois é descendente de irlandeses e outro descendente de italianos, e falase de se conservan ou non os costumes. Porque, claro, o descendente de irlandeses ainda xoga fútbol gaélico, mas di que o outro, o seu amigo, o descendente de italianos, como pretende que as súas fillas falen italiano? Nin que fosen da mafia, non? Pois un bo cidadán estadounidense basta con que falen inglés. Interesábame esa foco cara personaxes con diferentes problemas lingüísticos, porque na humanidade agora mesmo creo que un dos problemas máis importantes que se están verificando é a extinción de linguas, non no sentido, dirán, pois, que hai moitos problemas, hai conflitos bélicos, hai unha pandemia, sí, e hai conflitos, un problema ecolóxico, e hai catástrofes, mas a morte das linguas encena todo isto, porque é o escenario propicio para a aparición do pensamento único na súa forma máis brutal, e xa temos demasiado diso. Por iso eu pensaba que un falso thriller, que é o que este romance non pretendía, que fose un thriller verdadeiro, deses que se len de cima para baixo e todo o mundo disfruta, mesmo sabendo que o asasino tiña de ser o mordomo, non? Eu non quería algo como iso, quería esa reflexión de fundo sobre se os Potawatomi e as galegas teñen o mesmo destino. E neste sentido, si quería facer un comentario sobre este concepto de novela de tese que se nos aplica con frecuencia a moitas autoras, especialmente autoras, aquí o feminino non é xenérico, en relación a pretender ter unha axenda feminista moitas veces. A min, por exemplo, aplícaseme sempre, porque sábese que eu son profesora universitaria, entón presupónse que eu son unha señora culta. Eu non son unha señora nada culta, son unha señora bastante vulgar. Mas, ollen, todos estes policiais nórdicos que se puxeron de moda nos últimos anos, todos eles que tenden a ser unha leitura rápida, non pretenden outra cousa, quase sempre teñen un mau perversísimo que tivo moitos problemas na infancia. Así que se supón que a maldade ten a ver con un conflito de infancia. Iso é unha tese. E as persoas leen, os críticos leen sin dicer que o autor ou a autora tiña a pretensión de ensinarnos nada. Penso que eu gosto das ideas, teño aficións filosóficas claras, mas as ideas quase sempre son fermosas, tecen tecidos invisíveis, son absolutamente poéticas e son finalmente o que hai en cada spot publicitario, unha pequena idea. Eu non gosto nada de ser metida na gaveta de autoras presuntamente intelectuais, porque penso que a novela de tese fala na realidade da precariedade do noso tecido cultural, tecido de leitores, tecido de críticas. Non quero ser pretensiosa, mas eu penso que un romance como este, con unha historia de amor extraña, que se prolonga en torno a 20 anos, cando as persoas só se viron, el e ela só estiveron xuntos 5 días, onde hai un casal gay que axuda a protagonista a cuidar da filla que tivo con Thomas Dinger, onde hai unha profesora de Thomas Dinger moi embarullada coa súa carreira universitaria e o seu antigo amante, unha serie de lingüistas en moitos países do mundo que son asasinados ou que morren. Isto daba para Netflix. Que non pensemos nunca en que os nosos produtos poden levar ao divertimento, poden ser vertidos ao audiovisual, ou pensemos moi poucas veces se materialice, e tantas veces falemos ou insistamos na complicación, nas dificultades, pois eu penso que é unha debilidade. E por outro lado, sí que asumo como verdadeiro o que di Manolo. Eu non pretendo porlle as cousas fáciles ao leitor.
porque non se me ocorre que un leitor vaya a unha librería, pague 20 euros por un libro e se sente e o que queira é que lle conte máis do mesmo. Es que para iso ten outros divertimentos máis rápidos. Eu parto de que as persoas somos intelixentes e queremos desafíos e eu gosto de xogar a eses desafíos. A miña motivación para escrever era un divertimento para o meu alumnado. Eu falo moito co meu alumnado destas questões e sempre dicían: olla, que isto daba para un romance, isto sería lindo visto como un romance. Há moito tempo que eu só teño como obxectivo escrever das cousas de que gosto e cuadrar o meu plano literario, e aí Manolo xa dixo moitas cousas. Probablemente en algún momento hai algo que sí tamén quería dicer. Eu quis comezar a escrever aos 7 anos, porque eu fui unha nena con unha enfermidade que me tivo atada a unha cama durante un ano, e había outra Teresa Moure, a miña tía, que todos os días tiña a paciencia de contarme contos, contos que ela inventaba e que eran maravillosos. Así que cando eu me erguín daquela cama e tuven que voltar á escola e volver no momento en que as nenas aprenderan moitísimo a saltar, a corda, a facer un montón de cousas que non sabía facer, cando eu tiña que voltar a aprender a andar, eu tiña saudade inmensa, unha saudade inmensa de voltar á febre para voltar aos relatos. E naquele momento pensei que eu debía escrever nalgún momento para libertar outras persoas da tristeza. Ese foi o compromiso, e iso explicou que durante o tempo universitario, por exemplo, eu non publicase nada. Eu asistise un pouco con distancia aos primeiras digamos, publicacións ou as primeiras experiencias literarias das persoas da miña idade. Iso publicase cando estaba certa. Un día eu cheguei a Vigo depois de ter tido unha conversa con Manolo Bragado, a quen non coñecía persoalmente, e que me acababa de notificar que fora gañadora dos Xerais. E, bueno, eu cheguei ali e experimentei algo maravilloso de ser considerada unha escritora. E a primeira vez que quedamos, Manolo Bragado e eu, xa despois do premio, aquí en Santiago, descontraídamente, eu pregunteille: tú pensas que son unha escritora? E a resposta que deu Manolo Bragado, que non a vou comentar porque forma parte do privado, foi suficiente para que eu continuase escrevendo. Para min tería bastado con ter escrito o que levaba escrito nese momento. Non tiña pensado incursionar máis. Así que estamos aquí por iso. Dixo Manolo Bragado varias cousas que debo responder así xa moi brevemente. Dixo que sempre era perturbadora e eu gosto diso. Non sei por qué, nunca o pensara, mas gosto moito de ser perturbadora. Dixo que utilizaba argumentos tolos e asumo iso, e cada vez máis. E penso que cada vez me vai pasar máis iso. O último relato que escreví, unha muller na pandemia convencía aos veciños e fillos e demais para cazar o unicornio que andaba polo seu xardín. Penso que necesitamos como nunca, en medio deste colapso do real que experimentamos durante a pandemia, e que penso que vai ficar connosco durante algún tempo, fuxir para mundos fantasía. E pedíame explicar, Manolo, que explicase o tempo circular. Nos falamos unha lingua que utiliza pasados, presentes e futuros, de tal maneira que tendemos a ver o tempo como un vector. O tempo como un vector é algo curioso, porque colocamos para atrás pois tanto o Imperio Romano como o día en que fixemos a primeira comunión. E colocamos neste punto o agora, o que está pasando aquí, e pensamos que existirá dentro de un ano, ou dentro de 10, ou dentro de 1000. Todos sabemos que isto é unha ficción ou unha fantasía. Quería dicer que só o 5% das linguas do mundo, entre elas o latín, e de aí nós, representan así o tempo. En moitas linguas o tempo é circular. E o tempo é circular, é claro, nunha pandemia onde se experimenta o Día da Marmota. E o tempo é circular no noso calendario labrego, onde temos unha primavera, un verán, un outono e un inverno, e outra vez a primavera, que non é a mesma que outra, e empeza a sair unha especie de resorte, e outra vez o verán e o inverno.
E as linguas algonquinas teñen ese tempo circular. Penso que no tempo circular non estamos certos de si cando lle contamos algo a alguén isto non está influindo no seu pasado e non volvemos a non podemos saber se o que me estás contando agora non influiu quen eu era antes, porque tal vez o que me estás contando agora xa mo dixeches mas tú non o lembres. E agora que Manolo e eu nos reencontrábamos despois de hai tempo, pois o primeiro que falamos foi de como estábamos e dos fillos. E quizáis as mesmas palabras ou o mesmo xa o dixéramos. Así que tal vez nos estemos influindo como el me influiu naquel comentario que me fixo, que está no pasado, mas que está tamén no futuro, porque sigue na miña mente. A cuestión textual da hibridación penso que xa está respondida de alguna maneira. É un compromiso co século XXI, nun período de globalización onde o espacio deixou de existir as diferencias espaciais, onde deixaron de existir as diferencias temporais. Si estamos obrigadas como criadoras a manter a plasticidade. Eu sempre utilizo emails, sempre utilizo poemas, sempre utilizo pezas como de ensaio, sempre utilizo diálogos, sempre utilizo a ironía. Crea dificultade probablemente ao leitor, mas penso que nun romance todo debe de estar ao servizo desa historia. Nun romance, se un personaxe na páxina 14 ten unha faca na man, se se conta que ten unha faca na man é porque na páxina 124 vai facer con ela algo, senón non debía estar. Así que o texto hibridado, o texto de múltiples texturas, fai parte de unha maneira de contar tan entrecortada como é a vida real, onde temos uns cascos para escoitar música e andamos pola cidade e lemos cartaces e temos conversas e todo está misturado. A aposta polas relacións sentimentais complexas pois é tamén un tema do noso tempo. Eu sei que moitas persoas consiguen alicerzar as súas vidas en relacións sentimentais clásicas. Eu nunca conseguí tal cousa. Entón, para min, a complexidade da relación, digamos, de enamoramento sexual é tan real como é real que estamos na cidade da cultura. Penso que tampouco se sustentan literariamente en medio das mudanzas das familias, as mudanzas dos afectos que fomos experimentando, os relatos tan clásicos como moitas veces se observan na literatura, onde o meu tío era, o meu avó facía. Vivemos moitas veces en outro estilo de familias máis construídas, máis sociais. E neste caso a min gustábame moito porque os Potawatomi teñen un relacionamento social que implica que cando alguén morre toda a tribu asiste. E entón gostaba de que estas personaxes que teñen unha filla e que están relacionadas cos Potawatomi, el non sabe da existencia da filla e ela consigue a complicidade de dous amigos gays, o sea, que son un casal en sí, para formar unha especie de tribu. E hai sorpresa final, e non vou facer spoiler, mas hai sorpresa final e ten a ver tamén coa posibilidade de criar afectos de outras maneiras. Non sei se iso é posible, non sei se é tan fácil. Debo dicer que, no estudo así dos universais, e un pouco respondendo á pregunta de Manolo Bragado, entre os universais culturais son relativamente poucos, hai un listado, un deles é os ciúmes sexuais, os ciúmes polo relacionamento sexual de outro. Isto a min faime bastante escéptica da posibilidade de relacionamentos poliamorosos e outras posibilidades creativas, mas que me faça escéptica non significa que non sexa interesante explorar, polo menos, temos un problema gravísimo como da violencia de xénero, que non sexa necesario explorar a posibilidade de querernos máis, querernos mellor e querernos de maneiras máis respetuosas ou máis plurais. E iso sí compre a pena. Respondo xa a última pregunta. A loita ecolingüística como causa política. Eu creo que a loita ecolingüística é a
causa política neste país e neste momento. Vou partillar unha experiencia como profesora. Eu todos os anos, en unha das materias que imparto, teño que de dar un tema que é a morte ou o asesinato das linguas. É un tema longo, ocúpanos como 4 semanas. Eu nunca encontrei un alumno ou unha alumna en filoloxía que non me dixese algo como vou facer un pouco de caricatura. O caso máis extremo sería que me di algo como ay, sí, yo estoy muy de acuerdo con que todas las lenguas merecen, sí, Teresa, es un tema muy bonito, las lenguas merecen respeto. Esa persoa que ten 20 anos, que acaba de falar, fala en español, nunha aula, quere estudar filoloxía, nunha aula de lingüística, considera que as linguas merecen respeito, mas non se vai mover con respeito da que lle deron, a lingua inicial, con respeto da súa familia. Iso a min pareceme preocupante. Non coñezo ningún lingüista profesional que non diga que as linguas son ricas, son maravillosas, que son unha riqueza e un tesouro, e despois envía os seus fillos a que melloren o seu inglés, ás veces con un custe moi alto, non a que melloren algo das súas destrezas, digamos, para entender árabe marroquino, por exemplo, coa cantidade de inmigrantes que podemos ter, ou a entender, digamos, cualquier outra lingua, bueno, mandarín, unha lingua con gran presencia universal, que daría tamén eses réditos a nivel profesional e que permitiría a comprensión con todos os chineses que teñen loxas nas nosas cidades. Aí observo un bocadiño de hipocresía. Eu non digo que o inglés non sexa necesario, ou mesmo imprescindível, mas sí que penso que cando dicemos que unha lingua ten unha cosmovisión, ten unha maneira particular de representar a realidade, deberíamos ser un bocado coherentes con iso e loitar un pouco por esa preservación, porque a preservación de maneiras diferentes de pensar a humanidade é a preservación da liberdade e da democracia, non hai outra maneira de facelo. As linguas ensínanos a negociar outros puntos de vista e colócannos, por tanto, en un plurisperspectivismo que estaría máis aproximado, sería máis aproximado que coñezo a verdade. Non sei se con isto respondí, Manolo. Doume por satisfeito. Gracias, Teresa. Sí, respondiches, incluso unha cousa que tiña eu por aí tamén, pero bueno, eu quería aproveitar que faltan 10 minutos para tomar unha pausa e quería ofrecer, se alguén quere facer unha pregunta antes de facela eu, tanto dos que estades presentes como de alguna pregunta que poda chegar pola web. Se alguén quere facer unha pregunta, este é o momento. Se non, fago eu. Sí, fago eu, vamos a ver. Porque aparte, supoño que o que todos estamos pensando, a obra de Teresa Moure está traducida, unha parte está traducida, iso quere decir que chama a atención, tamén vai un pouco, porque temos aquí a un editor. Entón, no galego, onde sempre nos queixamos de que non vendemos, non lemos, cada vez temos menor digamos, un número de lectores, porque competimos con unha lingua moi grande, moi potente, a castellana. Tamén competimos, se queremos competir, con outra lingua moi grande, moi potente, que é a portuguesa. Pero como enfoca? Que nos queda no espacio da traducción? Cal é o noso futuro da traducción? Debemos estar contentos que nos traduzcan, tamén debemos procurar que nos traduzcan. Escribamos en galego internacional ou en galego coloquial. Esa é a saída para que nos coñezan fora, nos aprecien, porque ler quizá non nos vayan a ler moita xente nas linguas nosas. Ben, probablemente Manolo saberá contestar moitísimo mellor do que a min a esta pregunta. Evidentemente, desde a perspectiva de unha autora, non cabe outra posibilidade máis que abrazarse á traducción. Sempre. Non se trata de se a lingua ten máis ou menos falantes. Unha persoa que escreve
tira unha garrafa ao mar e espera que chegue aos náufragos e ás praias. Así que necesitamos sempre vehículos de comunicación intercultural. A min o que me sorprende sempre é que, e Manolo saberá mellor responder, insisto, a isto, é que o noso teito tende a ser, na Galiza, ser traducidos para o español. Claro. E temos un problema con iso, porque o certo é que o Estado español non visibiliza a todas as súas realidades culturais. Eu non vexo nunca, cada vez hai menos espazos, pero na época en que pues, non sei, un xornal como El País colocaba novidades literarias, nunca son novidades literarias nin en euskera, nin en catalán, nin en galego. Hai que pasar para ser traducidas ao español para que te vexan. E o normal é que se o Estado recoñece que existen diferentes linguas, tivesen alguna porcentaxe cultural de dedicación a esas outras linguas. Eu non gosto de que o noso único, eu quero ser traducida ao español, mas non penso que deba ser o noso único obxectivo. E si precisaríamos de unha proxección pública e institucional para que se mediase máis entre editoras que editan en galego e editoras que editan en outras linguas. Eu sempre poño o caso de Islandia. Islandia ten unha poboación creo que de 300.000 persoas, aproximadamente como unha cidade como a Vigo, e ten unha literatura que se coñece no mundo. É certo que en boa parte baixo a fórmula pero non totalmente dese noir escandinavo, non? E por que contan no mundo literario? Porque teñen unha estrategia de estar presente nese mercado global, que é o que carece o noso sistema literario, que ata agora ten como única vía de saída o castelán. Por eso, non os autores e autoras galegas non pretenden ser traducidos ao castelán polo feito de estar presente no mercado ibérico, senón pola posibilidade que eso podería abrir para formar parte do mercado internacional. E é unha cuestión estrictamente política nosa, e das nosas institucións culturais que non asumiron aínda eso como unha das nosas potencialidades, e eu creo que demostra cando somos capaces de romper ese teito. Por exemplo, a novela Herba Moura está traducido a 9 linguas. Está o italiano, está o inglés, está, bueno, e con lectores en cada unha desas linguas, Realmente é unha das nosas, en este momento, un síntoma tamén das nosas debilidades e ao mesmo tempo unha das nosas potencialidades. Eu creo que iso é cuestión de poñerse. E despois tamén, por entrar na novela A tribo que conserva o lume, hai un dos capítulos que é un congreso máis alto nivel. Leo a 12 de abril de 2013 a conferencia anual da International Linguistic Association reúne en Brooklyn, Nova York, o máis escollido do campo sobre o tema inglés global e local. E iso xa sería outro tipo de debate. Está todo no libro. Nos libros. Pois moitas gracias, Manuel, e moitas gracias, Teresa, e ao público.